Coido que a natureza é todo, ao final non somos natureza tamén, aínda que a veces parece que vayamos en contra dela, é o único xeito de subsistir e resistir. A natureza é o que nos rodea, é do que vimos e onde vamos, ao final nos fundiremos con ela, non? Cando morramos e nos desfagamos aí no chan e voltemos a aquilo onde vimos. Creo que o máis fundamental, o que hai que respetar ante todo e aparte ensinar tamén a respetar a xente que tes ao redor e, bueno, os fillos e toda a xente que te rodea. A medida que fun crecendo, eu inicialmente non me dedicaba a nada que tivese que ver co rural, coa natureza, pero a medida que fun crecendo era como unha necesidade de deixar ese asfalto que ao final nos engulle un poquinho a todos e tal, e voltar a algo máis equilibrado. Aínda que teño unha vida pois moi movida, porque ter un negocio propio conleva a ter moito traballo, pero digamos que mentalmente, incluso, pois non sei, físicamente estás moito máis en paz cando vives rodeado de verde, cando non hai tráfico e non hai semáforos. A sensación de poder tocar algo que é o teu traballo e os frutos que van a dar a partir de aí é moi bonita, a verdade que sí, non é un proceso industrial, non é algo que estea ao marxe da tua intervención. Eu non entendería a miña vida sen traballar porque me encanta o que fago, tamén traballar. E aparte creo que é unha lección tamén para... Eu teño unha filla e 2 fillos, ela ten que entender que pode facer todo o que queira. Se eu me quedase detrás da miña parella ou simplemente da casa, que respeto a xente que o fai como voluntad propia. Pero eu non son así, a min gústame ser nai, gústame ser amiga, gústame ser parella, gústame ser traballadora. Non entendo por que teria que elexir entre un e outro. Creo que sei o que quero e teño capacidade, por que non? A igualdade se ensina dende a casa. Eu creo que nos nosos fillos son unha rareza, érano na cidade, son incluso un poquinho máis no rural. Pero, claro, cando a xente di non, é que a miña nai fai, eles din, e o meu pai tamén, por que a muller? Que fago tranquilamente, retirarme algún día cando me apetezca, probablemente non me retire nunca, se me sigue gustando tanto como agora, pero ter unha vida tranquila. Eu non aspiro a ser moi rica, aspiro a ser moi feliz. Eu creo que pouco a pouco vou conseguindo, facendo pasos, pois eso, decidindo montar algo propio, montando unha adega, vivindo na contorna que eu quero estar, e facendo o que me gusta, non sei, dormindo ben polas noites por estar contenta e a gusto co que fago.